Ola, son Antón, o gracioso oficial do grupo. Bueno, non falarei moito. Intentarei, non? Eu son Antía, a cabeza pensante do grupo. Ás veces a máis ruidosa, pero sempre con argumentos. Son David y trago boas maneras y buen humor. Y un acento que vale por 3 vitaminas. Eu son Sara, a voz da razón, ou polo menos a serie do grupo cando todos falan. Hola, soy Ángel y no hablo mucho y cuando hablo dejo algo para pensar o reír. Claro que... Eu son Ana, a que non fala moito, pero cando fago adoito que sea importante, ouve sobre eso. Hola, soy Maya y soy callada, pero mis pensamientos dicen mucho. Y juntos formamos verdad y verdura. Damos consellos de nutrición e hábitos saudáveis. Bos días a todos e feliz 2026. É o primeiro capítulo de Verdade e Verdura deste novo ano. Temos un invitado especial para as dúas historias de hoxe, Carlos Sego. Hola, bo día. Bo día. Bo día. Profesor... E feliz ano tamén. Igualmente. Profesor de inglés e forofo de fútbol. Por iso a segunda historia foi escollida especialmente para él. Vamos alá. Quiero aclarar antes de empezar que en Estados Unidos es habitual pedir para festas de bocadillos de gran tamaño, de 1, 2, 3 metros, e así compartir entre todos os asistentes. Son o malo porque comí máis da miña parte dun bocadillo de 80 con 1,80 metro nunha festa de onte a noite. Este é o bocadillo. Que pequeno. Non me chega a mí, a ver, claro que este tipo de costumes non os coñecía. En parte, este tipo de bocadillos sí, pero máis pequenos. Tamén se venden moito en Inglaterra. Obviamente non parece moi saudable, non? Non. A ver, non sei, para canta xente este bocata así enorme? Dicen que mide 1 metro o más. 1 metro ou máis, pero entre canto... 1,80 m. Entre canto... 1,80 m, o sea, entre... para toda la gente de la fiesta. Claro. Depende do número de asistentes. Pero vamos... No, sí, espera. Espérate. A ver, vale, ben, espero. A min xa, así de entrada, pareceme unha animalada, pero... Pensaba que sería un problema totalmente insignificante, converteuse nun gran problema. Estou experto ás 7:05 da mañá para lidiar con iso. Pensei que mentres guardo unha mensaxe podería publicar aquí para ver se o que fixen foi realmente tan malo. Son un home grande e estou moi obeso. Non hai xeito de evitalo. Encántame comer, o que probablemente roza a adicción. Pero creo que como só me estou facendo dano a mí mesmo, probablemente sexa mellor simplemente vivir a miña vida. Teño vos amigos, aínda que non hai dúbida de que son inocuo, divertido e simbólico gordo do grupo, a que por outra banda todo o meu grupo de amigos é bastante atractivo, supoño que abonda como contexto. Onde a noite o meu amigo fixo unha reunión na súa casa para ver a loita libre e fun convidado. Conseguiu un bocadillo de festa de 1,80 m e eu levei polo frito caseiro, que é a miña especialidade. Cando chegamos, a xente achegouse a comida e eu comín basicamente unha porción do bocadillo, pero a xente devorou o meu polo e non puiden comer nada. Acá non me importa, xa que por iso o levei. Pero unha hora despois tiña fame. Quedaba a metade do bocadillo e eu non paraba de miralo. Esperei unha hora, despois outra media hora e ninguén o tocara. Pero aínda estaban comendo patacas fritas, galletas saladas e demais. Entón, collín a metade do que sobraba e comino. Despois, a última metade repousou durante outros 10-15 minutos e ninguén dixo nada, así que comín o resto.
Mientras tragaba o último bocadillo, o mazo do anfitrión perguntou: onde está o bocadillo? Como se eu fose o culpable. Case todos me sinalaron. Supoño que se destacaran de que estaba comendo o bocadillo. Estaba furiosa e dixo que era un pouco increíble e que fora un super egoísta por comer 90 centímetros dun bocadillo. Sentínme tan mal que intentei explicarlle que realmente agardara máis dunha hora e pensei a xente perderá o interés. Tamén intentei explicarlle como todos comerán as miñas e o polo. Ela dixo algo así como: trouxéchelas para compartir. Alan, se alguén comerá máis da metade e lo só, non sería compartir, non si? Ofrecínme a pedir pizza ou incluso ir buscar algún bocadillo a algún sitio e ela dixo que era unha oferta patética, porque o bocadillo da festa fora dunha tenda local propiedade das súas amigas. Dixen que o sentía, pero a noite foi moi tensa a partir de entón. Despertei esta mañán con varias mensaxes das miñas irmás xemelgas, as mellores amigas da moza do anfitrión, dicindo que tiña que controlar a miña situación e que todas estaban moi enfadadas comigo e que me avergoñei a mí mesmo. Intentei explicarlles cal fora a miña mentalidade e non responderon. Fun eu o imbécil por comer tanto do bocadillo onte a noite? Que opinades desta historia? Tócame a mí, non opinar. Home, a ver, claramente ese rapaz ten un problema de contención diante da comida. Un bocate dun 1,80 m para, non sei, de 12 persoas, ti non podes comer o 50% dese bocata. Iso implica que ten algún tipo de trastorno alimenticio. Trastorno alimenticio, claramente. É dicir, é como moi compulsivo. E ainda que na historia explica que ele esperou, realmente ese feito de que di esperei media hora, esperei unha hora, indica que estaba constantemente pensando en acabar o bocata. O bocata estaba ali e non paraba de mirar, e dicía: se non quer ninguén, vai ser pa min. Se non quer ninguén, vai ser pa min. É dicir, claramente ese rapaz ten un problema cos alimentos. Ten que estar constantemente comendo, que igual tamén está relacionado cun tema de ansiedade, inseguridade persoal, sabedes, o feito de que el só está contento, só se sinte ben comendo. Ten esa ansiedade de estar incómodo, de, como dicíades na introducción, son o gordo simpático, e teño que ter o meu papel, e teño que comer, e que a xente un pouco se burle ou se ría de mí mentras como. Entón, home, eu creo que actuou mal comendo todo o bocadillo, sí. Primeiro, porque non é saudable, é moitísima coisa. Vexo esta fotografía e se como todo isto vou ao hospital por unha indigestión absoluta. E segundo, porque en certo modo non vou dicir egoísta, porque non o fixo nese sentido para, bueno, non lle vou dar nada a ninguén, sino que ten un problema de autocontrol. Non se pode controlar. Cando hai comida e ve comida, ten que comela. Entón, actuou mal, sí, pero creo que non o fixera a propósito, con mala, é dicir, que non tivera malicia de deixar os compañeros en comida, senón que el, por as súas necesidades, tiña que comer. Esa ansiedade, esa necesidade de ter que, de que se hai comida na mesa non pode quedar nada e vou acabar, non? Logo el poño o exemplo do polo que levou, bueno, pero que eu tamén levei polo e compartindo co resto non provei nada. Bueno, vale, pero non comparemos o polo que levaches ti con este bocadillo infinito. Entón, eu creo que de forma inconsciente, o sea, que non foi consciente do seu acto, actuou mal. Eso sí que pode ser que non fora consciente, que ele simplemente estivera pensando no bocata, teño que acabalo, pégame a fame, vou no comer, porque supoño que será o que fará noutras situacións, estando na casa só vendo a televisión, irá constantemente ao frigorífico, coller a comida, despois abrirá unha bolsa de patacas, non sei. Moitas veces a ingesta de alimentos desta forma está relacionada tamén coa ansiedade. A xente que ten problemas de obesidade tamén ten problemas de ansiedade, por iso come constantemente para intentar mitigar esa ansiedade que teñen. Ainda que creo que eles tamén se pasaron por como lle... A ver, a reacción dos amigos foi un pouco exagerada. Sí. Vale, comeu bocata, se xa é vos amigos sabedes como é, dicerlle, neno, que o resto non comimos nada, pero dai estar mandando mensaxes toda a noite para que el se desperte, mire o móvil e diga, ui, que pasou onte? Eu creo que iso é innecesario tamén. Quizá deberían de incluso axudalo.
Efectivamente, falaría desa forma. e a dicir que o que teñen que facer os amigos e amigas é entender a situación e intentar axudar a controlar eses impulsos que ten, porque para min son impulsos, basicamente. É dicir, ve un bocadillo enorme, ti non vas comer, ten un pouco, pois para min, eu entendo que foi un pouco o que el pensou, non? El vino como un proceso casi natural e incluso pensou, bueno, xa que ninguén o quere, non vai quedar aí, non se vai tirar a comida. Xa. Pode que el se justificase así, non? Nese momento, nese contexto, pero si claramente a reacción dos amigos é desmesurada. Esa xente o que necesita é comprensión, axuda e sobre todo, bueno, pois intentar pouco a pouco variar esas pautas e intentar ser máis comedido no tema da ingesta de alimentos. Sí. Para min, Sí. Eu tamén opino eso. Cando me contades a historia e vexo que fixo, que estuve eliminando po bocata, deixei pasar media hora, deixei pasar unha hora. Eso quer dicir que estivo constantemente pensando nesa comida, Sí. non? Entón ten aí unha pequena obsesión coa comida e ten problemas de autocontrol, esa ansiedade levalle a consumir e viu a comida e dixo, teño que acabar isto, ninguén máis o vai facer, que máis dá? Vou non acabar eu. Sí. Xa. Sí. Non sei como vedes vos. Sí, eu tamén o vexo así. Sí. Se vos vedes nese tipo de situación, vos que pensaríades dunha persoa que de repente, non sei, aquí non facemos 3 bocatas, pero podes poñer raxo con patacas, aí, unha fonte enorme, e que unha persoa colla a metade da fonte para el, e sodes 8 ou 9. Que pensarías? Darlle un toque de atención, pero tampouco pasarse. A ver, eu creo que en principio todos contestaríamos así, en plan por impulso. Quizá como que non che parece ben, entonces pues como que lle botas toda a culpa a él. Pero despois se o pensas, quizá pues si... Claro, que esa cousa de mandarlle mensaxes toda a noite, no momento podes enfadarte, dicir, pero neno, que acabas escorraso todo, ahora que comemos os demais? Ai, perdón e tal. No momento sí que, porque a reacción natural de todo o mundo pode ser enfadarse. Pero despois, pensando con tempo, e sobre todo, como di el, que non sei como lle chamaba, as raíñas ou as miñas mellores amigas ou non sei que, pois se son as túas mellores amigas, teñen que saber como estir realmente. Xa. Probablemente non fora a primeira vez que o fixo. Entón aí sí que xa hai un tema de intentar axudar a esa persoa que vemos que ten un problema de autocontrol e probablemente de ansiedade. E iso deriva nun trastorno alimenticio. Sí. Non sei, eu vexo así, vexo bastante claro. A ver, se tienes, o sea, se tes ansiedade por comer, xa tes o trastorno. Claro, por eso digo que a ansiedade que xera... xera... teñen que facer os amigos e intentar axudarlo, porque se sabes que ten problemas con ansiedade de por comer e que ten un trastorno, non reaccionar desa maneira, senón axudalo. A ver, eu entendo que no primeiro momento, cando miran pa mesa e ven que non queda bocata, pode reaccionar... De má maneira. Sí, pero bueno, eso dura un tempo limitado. Non pode estar despois toda a noite pensando, vou mandar aquí un WhatsApp. Comiches como un cocho, non? Entendes? Dicir, eso xa acabou aí. Aí, o que tens que mandar é unha mensaxe de neno, pero que pasou onte co bocata? É dicir, tens que aprender a controlarte ou preguntar ou... Ao final eu creo que ninguén lle tiña perda da comida, é dicir, a comida está aí para acabala, que acabe un ou dous ou tres, pero que unha soa persoa faga iso, se indica que ten aí... Eu creo que, como vos dixen, a ansiedade, non sei, iso de comer compulsivamente tamén é un problema, porque, a ver, fame podes ter, pero mi madriña, se comes todo isto non tes fame en 3 meses, basicamente. Entón, non sei. Pero a reacción dos amigos tiña que ser moito máis controlada, sobre todo, digamos, ese enfado que podían ter, transformalo en axuda, non? Sí. Sí. En apoialo e dicirlle, neno, que te pasou onte, como fixeches iso e tal, a próxima vez, fala con nós, ou non sei. A mí parecerme, este bocata, consumir todo isto, pareceme excesivo, indica que hai aí un trastorno, unha enfermidade, algo que se debería tratar. Xa. Que cando falaba dese principio de que o neno tal, son o gordo gracioso e tal, eu entendo que mentres que a ti non che xere ningún problema de saúde ou a nivel social, pois non é algo que o mellor debas de consultar cos especialistas e demais, pero no momento en que xa a nivel social che preocupa o teu aspecto físico, que despois ves que cando hai unha actividade, un xogo, algo, ti non podes
manter o ritmo, demais, que che resulta incómodo, aí xa é un momento no que tens que dicir, ben, teño que parar e teño que controlar os meus hábitos alimenticios, porque isto xa non é unha cousa, xa non me sinto cómodo, xa non me gusto, xa non me sinto cómodo. Aí creo que sí que terían que miralo. Mentres que a ti non che resulta un problema a nivel persoal e a nivel, digamos, médico, pois, home, que tenes un pouco máis. O ideal sería non ter sobrepeso, pero bueno, que tenes un pouco máis ou menos de sobrepeso, mentres que xa, digamos, que este abaixo control, non é un problema serio. Non sei, vos como vedes? Has ler os comentarios desta historia. O sea, que opina a xente desto? O que opina a xente sobre esta historia? A xente que estaba ali comendo. No, a xente que leu esa historia tamén e que comenta... Vale, perfecto. Eres o malo, pareces un bo tipo que pasou unha mala noite. A etiqueta dita que nunha festa sempre debería quedar polo menos unha porción de comida. Isto indica ao anfitrión que xa tiña comida dabondo ou deixa a posibilidade de que alguén chegue tarde e poida servirse a si mesmo. Excepcións, é a túa familia ou amigos persoais próximos e é unha cea normal e todos sabedes que comedes ao bruto e cada un que se amañe. En Galicia sabes que non queda nada no prato, é dicir, hai que acabar todo. Por qué? Porque se non acabas todo, pagas igual. Parece que vas con fame, non? Parece que vas con fame, non? As nosas avós, as nosas nais, levas fame que non acaba, é dicir, hai que acabar todo, non? Entón, bueno, iso de deixar un pouco de cortesía para os demais, non sei, o feito de que ele acabar toda a comida non está ben, pero non está ben polo problema persoal del, non un pouco polo resto, non? Supoño que o resto, como dicides, comeron o que necesitaban, xa estaban fartos e pararon de comer. Entón, que a comida acabe, que a comida se acabe non é o problema é que acabe unha soa persoa. Claro, ese é o problema. É dicir, iso de deixar por se chega alguén tarde, pois eu que sei, non sei. Supoño que dirá, non, xa estamos todos, ou non sei. Non empezas unha festa se falta xente, non sei. Entón, o problema de que se acabe a comida non é un problema real. A comida acabase moitas veces. O problema é que toda esa comida acabe unha soa persoa. Ese é o problema para mí. Unha situación de festa con pizza. Todo o mundo está centrado na comida. Ei, é a última porción. Alguén máis quere un pouco, debería pedir máis. Ou é unha situación de festa con salsa ou algo así, e ir rematando a salsa, rapaces, última chamada. Con salsa refierese a nachos. Nachos, hai unha fuente de salsa de queixo, pero estás acabando a salsa. Refieres a eso. Así que claro, en gallego... Vale, a ver... Non facemos festas así. Non. Tortilla, raxo e... Empanada, agora ven o cocido, polvo a feira. É dicir, pero o comentario ten parte de razón. Realmente, el tamén podía preguntar, alguén quere máis, alguén vai, se non acabo eu. Podía facelo, pero eu creo que el xa está pensando, se ninguén di nada, é pa min. Esa ansiedade, non? Ese querer comer compulsivamente e dicir, bueno, se pregunto igual me din que sí que queren e non vou preguntar. Entón, obviamente, sí, debería preguntar, claro, eso é algo que se ninguén quere máis, collo eu. Que facemos todos cando compartimos mesa. Cando queda un pouco, alguén o quere? Non, pois veña pa min. Entón, iso sí que podría facelo, pero eu creo que el, de forma inconsciente, quería comer todo e dixo, se pregunto, vanme dicir. Por eso puxo as cousas de que eu esperei media hora e unha hora. O me esperaches, pero é de boa educación preguntar se alguén vai querer máis. Se non quere máis, acabo eu para que non quede aí. Sei que fixestes unha última chamada, pero como outros sinalaron, o tempo importa. Teño problemas extraños coa comida. Normalmente establezo un plan de xogo para mí mesmo unha vez que chego a unha festa. Tampouco vou mentir, paso bastante tempo antes da festa tratando de descubrir a situación da comida e decidir se teño que comer antes. E para ser honesto, tamén sempre teño un plan de comida para despois da festa. Se fose eu, intentaría disculparme enviando outro bocadillo a súa casa para xantar. Non é 1,80 m, pero o suficientemente grande como para facelos rir. Moita sorte, irmán. Entendo que ese comentario é dunha persoa que ten o seu problema, non? Claro, porque iso de planificar comer antes para chegarse en fame ou deixar comida feita para comer despois tampouco está ben. Claro. É unha solución puntual para un día de festa, pero non unha solución a longo tempo. Esa persoa debería tratar os seus trastornos alimenticios. Claro, porque despois chegar a outra festa terá que facer o mesmo, ou comer antes como un bode para non ter fame, ou deixar unha pizza inteira na casa para comer ao chegar. Entón, iso fai que ti na festa non quedes mal, pero realmente non soluciona o problema que ten esa persoa. Entón,
eu de mandar un bocata para, non sei, non, realmente a festa xa se acabou, xa marchou a xente, non mandes un bocata a esa casa que non vai valer de nada. E creo que esa solución é a solución dun día para evitar ese momento de vergonza, non? De dicir que comín todo, agora de non se conta e veñen por min. O que tens que facer é intentar regular os teus hábitos de o xeito no que comes, non? Tentar comer menos cantidade, o mellor, pois en vez de comer 3 veces ao día, comer 4 ou 5, pero menos cantidade. Eso xa terías que falar cun nutricionista que te explique un pouco como facer, pero de comer moito antes ou deixar comida para despois, esa preparación non a vexo correcta, por decirlo de algún modo. Debería de buscar axuda dun profesional, ir ao médico. Aquí temos un servizo de saúde pública excelente, vas ao médico, que cheves ao especialista, a partir de aí intentar seguir unhas pautas para evitar ese tipo de situacións. Eso malo. Come antes de ir a unha festa para non volver a facelo. Eu tamén como moito, nunca me atrevería a comer tanto de algo nunha festa ou reunión. Decepcionaste porque os outros comesen todas as e ti non tiveses a oportunidade de comer ninguna. Igual que a xente que se queixaba do bocadillo que trouxeron. Estades de acordo cos comentarios? A ver, non, porque sempre dicindo eso malo da película, non? Ou algo así, como que é o malo da... Realmente non actuou ben, obviamente non desde o meu punto de vista, pero non é malo, claro, é dicir, efectivamente, é unha cuestión de autocontrol, que falamos desde o principio da ansiedade, non? Dese comer compulsivamente. Entón non creo que sea o malo el, non? De feito, a quen lle fai dano que fai? A el mesmo, non o resto. Bueno, o resto pasaría un pouco de fame na festa, pero xa está. Realmente o mal, o que se ha perjudicado é el, esa persoa neste caso. Eles tamén lle fan dano a el. Claro, ese comentario pode resultar ferinte. Que te digan, pero bueno, que fixeches? Que malo fixeches? Realmente eu creo que ten que ser un comentario, debería ser un comentario constructivo. E volvo a insistir no de come antes para chegar sen fame. Non, porque é igual, se come moito antes e moito despois, inda que non coma na festa, o problema está no antes e no despois, non? O que habería que facer é que esa persoa chegue a unha situación, digamos, de festa, unha situación social, e que saiba comer con medida e con mesura. Pero dicirlle eso malo, que mal quedaches, que decepción, iso non axuda nada. El xa o sabe, probablemente, por iso se sentiu tan mal. E por iso quixo justificarse diante dos outros, non? Porque se deu conta de que actuara mal. Pero ese comentario é bastante destructivo, non aporta nada, non achega nada realmente a situación. E vos como, que lle diríades a esa persona, que lle diríades? Que ten que buscar axuda, sí. Se vos le unha festa organizada por vos... Sí, cambiar de amigos tamén. Bueno, un pouco tamén, porque vai amigos, deronlle bastante leña. De autoestima, digo que non son atractivo, que non por encima lle fan eso, pobre. Claro, que... Non lle axuda nada estar con un grupo tan atractivo. Claro, dicir, se o grupo é atractivo, ele é o gordo simpático, pois home, ese rol non é cómodo, por dicirlo de alguma forma, non? Entón, a ver, o contexto sempre influe, non? Se me trae un bocata de 1,80 m, traen pequenos bocatas para cada un, xa está, aí se acaba o problema. Pero tamén ás veces, non sei... Si, buscar solucións ou... Si, buscar solucións. Se sabes que tes un amigo que vai comer compulsivamente e que non ten autocontrol, pois non leves comida a esgalla, leva menos comida, a comida máis medida, pois que somos, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Pois veña, levamos 9 bocatas pequenos, non un bocata de 1,80 m. E creo que tamén os amigos poden intentar axudalo planificando de outra forma, non? Non dicirlle, come moito antes para chegar sen fame. Home, iso non axuda nada, el vai seguir comendo moito. E logo hai que intentar evitar ese tipo de roles, estereotipos de o gordo que come como un coche, que nos fai graza, menos o día que nos come o bocata o resto, non? A ver, tamén, aunque non teña fame, se come compulsivamente, aunque non teña fame, vai comer igual por o sentido da ansiedade de... Claro, pero se tes a comida repartida e ti comes o teu e eu como o meu, pois xa non hai opción a comer máis. Pero eu digo no caso de
desta historia, se non fora con comida repartida. Claro, que realmente o rapaz non comeu bocata porque tivera fame. Exacto. Comeu bocata para Pola ansiedade. pola ansiedade. E pola ansiedade que te producía ver ali a comida e que non se comera. Eu creo que iso é o gran problema que ten. Sí. Esta xente que come compulsivamente, que ten problemas pois de bulimia, por exemplo, non? Xente moitas veces o problema en sí empeza por esa ansiedade, non, que lles leva a comer para poder calmar esa ansiedade. Entón, eu creo que é o problema que ten este rapaz, que come moito para estar cómodo nunha situación, non sei, igual con este grupo de amigos non se sente moi cómodo, e a súa forma de estar máis cómodo, de pensar que pertence ao grupo, é comendo para que eles fan esos comentarios de mira como comiches, animal, non sei. Para facer a gracia. Sí. Un pouco sí, claro, porque cando un non se sinte parte dun grupo, hai varios mecanismos para intentar entrar no grupo, e un deles é os que se rían de min, que polo menos están contentos comigo, e queren meter a súa beira para poder rirse de min, que é moi triste pensalo, pero ás veces sucede. Claro, quizá para que non o exclúan ou algo. Claro, para non sentirse excluído, como podo entrar dentro do grupo? Facéndolles graza. Pois veña, que se rían de min, que máis me dá, pero polo menos vou estar con eles, e non vou estar só. A ver, é diferente o que o trastorno alimenticio, xa é un tema moito máis profundo, pero, bueno, pode ser unha das causas para que el, bueno, digo el, como calquera outra persoa, para que el coma desa forma, non? Porque igual os amigos, pois acéptano sendo así. Se for unha persoa normal e equilibrada, igual non o aceptaban, non sei. E saber tamén hai que saber de onde ven esa ansiedade. Claro, hai que saber que eso xa habría que tratarlo. Pero claro, eso hai que tratarlo Hai que tratarlo. E con axuda. Pero bueno, creo que ese trastorno alimenticio está xerado por unha ansiedade que non pode controlar e que a única forma de mitigala ou de baixala é comendo. Porque é que a descripción da situación xa o di, non? Que estivo mirando por bocata constantemente, esperei media hora, esperei unha hora, tiño bocata en mente, comer constantemente, non? E comer para sentirse ben e para poder calmar esa sensación de necesito acabar bocata. Sí. Entón eu vexo así. Sí. Eu partiría da base de que ese bocadillo é unha animalada, unha auténtica aburregada e que non hai que facer bocatas para aquí. Hai que ser máis comedidos, desde o meu punto de vista. Entón, se me invitas a unha festa algún día, non fagas un bocata así. Facer máis pequeniño. A ver, aquí non se fan bocatas tan grandes. No, aquí comese outra cousa, como dixemos antes, tortilla, empanada, raxo, carne asada. Ui, que fame está entrando. Vou ter que comer eu tamén algo agora. Segunda historia. Hai unha segunda historia. Ben. Di, son a mala por non querer un neno obeso no equipo de fútbol? Antecedentes. O meu marido é adestrador asistente nun equipo de fútbol para nenos de 7 a 9 anos. É unha liga super informal que se supón que só ten adestramento xusto antes do partido. Esta liga é xenial para comenzar, xa que é informal. Para unirse, os pais teñen que asinar unha exención de responsabilidade, pero non hai ningún exame físico obrigatorio. A maioría dos nenos do noso equipo xogan xuntos durante varias tempadas no último ano. Tivemos tempadas invictos e tempadas de todas as derrotas. Tempada un dos nenos ten moito sobrepeso, ten 7 anos, é unha altura media, pero peso 70 kilos, francamente estou triste por ele. Antes que comenzase o partido xa que queixaba do nocello e o adestramento que tivo que rebuscar para atopar o único chaleco o suficiente grande para que lle valese. Velo intentar correr é insoportable. Nunca xogaba e caeu. Necesitaron 2 adultos para axudar a levantarse. A súa nai estaba moi emocionada de que practiquei un deporte e admiro o seu intento de ser activo. A este neno podería vir ben un pouco de actividade física na vida, pero sinto que é un lastre. Síntome culpable, pero non quero que este neno no noso equipo. Ainda que sexa fútbol infantil, segue sendo físico, e preocúpame que este neno poida acabar moi ferido ou outro neno. Son a mala por neno no equipo. Sería mala se insisto que coa xunta coa liga. Información engadida. Non se trata de gañar ou perder, xa perdemos tempadas completas antes. Personalmente non son aficionada aos deportes e non me importaría para nada o resultado se non fose porque os meus fillos xogan no equipo. Non se trata de avergoñalos por o seu peso. Animamos a outros nenos con sobrepeso a unirse ao noso equipo e prefiro que xoguen connosco que con outros. Parece que me estou tomando o deporte demasiado.
demasiado en serio, pero para mí no se trata de deporte. Este neno apenas pode camiñar uns poucos metros, e moito menos correr a carreira con pernas rígidas. Non pretendía ser un insulto, preferíame a que un neno físicamente incapaz de doblar os xeonllos. Estou a falar dun neno duns 1 metro de alto e 65 a 68 kilos, que probablemente precise intención médica. Dito isto, aceptarei o meu xuízo e aproveitarei esta oportunidade para así enseñarles aos miños fillos sobre a graza, a paciencia e o ánimo. Veo que non é asunto meu se este neno acaba ferido, xa que a súa nai asinou a exención de responsabilidade. De novo pido desculpas a xente que está aquí, se parecín algo mal e preocupada por este neno. Non son o médico e non finxirei xelo, pero houbo ese neno que non podo correr e quedar alento camiñando uns poucos metros. Non están en condicións físicas para practicar o deporte. Sentíame máis cómoda se este neno fose autorizado por o médico para xogar. Pero o meu marido e outro adestrador non están equipados para saber e axudar este neno. Son voluntario e profesionais médicos. Cales son as vosas aportacións ao comentario desta señora? A ver, é un caso, non vou dicir complexo, pero extremo, non sei como explicarlo. Eu parto da base de que o fútbol en nenos de pre-benxamín, benxamín, etc., ten que ser lúdico e ten que ter cabida para todos e todos teñen que xogar. Non podes andar mirando en nenos de 6-7 anos, creo eu, non podes ter esa mentalidade competitiva de gañar e poñer os mellores, non, todos teñen que xogar. Nos clubs de fútbol, normalmente, a esas idades, pois, colles a todo o mundo. Estamos falando dun caso un pouco extremo, diría eu, non? Pero eu creo que ese neno ten dereito, ou debería ter dereito, a xogar e participar igual que o resto. Que pasa? Que na descripción di que non se pode mover, non pode correr, que o pasa mal, etc. Entón, igual, é bon que sexa parte do equipo que participe para que os pais, máis que o neno, porque creo que é un problema tamén dos pais, se mentalicen e se den conta de que teñen un problema que teñen que atallar. É dicir, ten unha obesidade que xa é un problema con 7 anos e xa lle impide a realización dunha actividade física. Pero eu creo que ese neno teria que formar parte do equipo como o resto. Eu non poñería cancelas aos nenos de 6-7 anos, é dicir, porque neste caso é que está moi gordo, e noutro é que non lle sabe dar a pelota coa perna esquerda, ou non sei, se empezas a poñer límites, cancelas, como dixen antes, a esas idades xa vas marcando unha tendencia, non? Eu creo que con 7 anos o que gañar non é o primordial, ten que ser máis lúdico, aprender outros valores, pois xogar en equipo, compartir, que se divirtan, xogar en equipo, compartir vestiario, comenzarse con unha especie de disciplina táctica, non facerlle caso a un adestrador que che dá unhas ordes, que che di, veña, agora imos facer este exercicio, demais, ou imos xogar desta forma, ti xogas aquí, ti ali. Esos son os valores, non? Facer comunidade, facer equipo. Entón, excluir a un neno polo peso a mí non me parece correcto, pero claro, polo que describen xa orienta un pouco cara a saúde do neno. Entón, o mellor, se o neno vai xogar e vai adestrar, etc., etc., os pais van se dar conta que hai un problema que teñen que intentar solucionar. Eu vexo así, pero eu nenos de 7 anos non faría ningún tipo de exclusión. O do fútbol con 6-7 anos non é gañar, é que os nenos o pasen ben, que fan equipo e que se divirtan. Porque un neno estea gordo, non o podes, bueno, neno ou nena, dame igual, non o podes deixar fora. A mí non me parece correcto. A rapaza di, síntome mal, son a mala, ou en certo modo non é a forma correcta de digamos, de aproximarse á problemática do sobrepeso, deixando fora. Como estás gordo non xogas? Non se pode facer así. Tens que incluir no equipo e despois o neno vai se dar conta e os pais de que cando xoga non o pasa ben e que o deporte para pasalo ben e divertirse máis que para competir. Entón, se non o pasa ben polos problemas que ten, que dicíades aí que non podía correr varios metros e que tiña dores xa antes de empezar, entón hai que tomar conciencia de que hai un problema que hai que intentar solucionar.
Eu vexo así. A ver, eu creo que ela tamén é un pouco exagerada, porque 2 persoas para levantar un neno. Bueno, sí, eso. A ver, o sea, pero vamos. non A ver, un neno non é un cesto, é dicir, Claro, o neno claro. vai participar, vai intentar levantarse. Exacto, non se vai a quedar aí tirado. Claro, en plan, sabes, como unha cebola xigante ali. Non sei. Entón eu vexo que a señora, rapaza, non sei o que intenta justificar a súa decisión dándolle unha amplitude exagerada aos problemas físicos, non sei. Que aí está, que ela non ten que tomar ninguna decisión porque o que adestra é o seu marido. O sea, ela non se Tamén ten que punto, meter en claro. nada. É que eu penso que, a ver, vexo moitas veces, porque, bueno, meu afillado xoga fútbol, ten 10 anos, entón non ten problemas de obesidade para nada, todo o contrario, pero sí que vexo nenos que xogan que lles custa máis, pero creo que esos nenos teñen que estar integrados, Claro. porque o mellor agora sí que ten un problema de sobrepeso, pero eso vai mellorando, claro, e o feito de que eles vayan xogar e o pasen ben tamén lles axuda a eles a pensar, bueno, pois o mellor se tivera menos peso xogaría mellor ou competiría mellor ou formaría máis parte do equipo, non? Porque sí que é certo que a veces ves nenos ou nenas que están un pouco fora do partido da dinámica de xogo porque o seu peso lles impide. Sí. Entón eu creo que incluso positivo que practiquen un deporte de equipo, que vexan que se perden peso, que melloran. E tamén lle beneficia facer o exercicio físico. Beneficios de facer o exercicio físico, formar parte dun equipo, socializar, ter compañeiros, sentirse parte dun grupo, non sentirse excluído polo peso. Entón, repito, que ese neno, eses pais vexan que é admitido que é parte dun equipo e que se mellora físicamente, vai mellorar en todos os aspectos, tamén axudaría que o neno non tanto porque este en 7 anos, igual non é consciente, pero que os pais digan, non, a partir de agora temos que cambiar as pautas con o noso cativo para que poida xogar e pasar o mellor. Eu parto a base de que esas idades o deporte ten que ser lúdico, diversión, facer equipo, facer grupo e que todos teñen que ter un lugar dentro do equipo, sexan mellores técnicamente ou físicamente. E tamén para que os demais non os exclúan, os seus compañeiros. Claro, é que é así, é dicir, é que senón ese neno vai dicir, por gordo non xogas. É que claramente esa sería a mensaxe. Non, é que é perigoso para ti a nivel físico. Bueno, eso xa se verá. Primeiro que forme parte do equipo, que xogue como o resto. E despois xa se irá atallando o problema do sobrepeso. Pero ti, por defecto, non podes dicir, os gordos non xogan. Porque, repito, entón despois diríades, os que non son bons técnicamente non xogan. Os que non saiban dar 10 pases coa perna esquerda non xogan, non sei. Eu non ponería cancelas a esa idade. Todo o mundo xoga, todo o mundo participa. E aí sí que se poden intentar tratar ese tipo de problemas como a obesidade infantil. Pero o deporte ten que ser inclusivo, nunca exclusivo. Excluinte, perdón. Ese é o meu punto de vista. Os comentarios desta historia estaban todos de acordo con nós. Claro que Alonso. Sí. Bueno, moitas grazas por vir. No, grazas a vos, un placer participar e cando queirades. A mí encantame este tipo de iniciativas. Penso que son moi necesarios nun centro educativo e reflicte un pouco pois a intención da educación pública, non? Que formar a persoas máis aló da etapa educativa. Sí. E recordade, a vida é dura, pero é máis dura a verdura. Chao.